Estamos en directo, Octavio, Panchiño, tengo que ensinar. Panchiño, non me dá Octavio, gana. ensina, No, por favor, non ensina. quero, non quero. Octavio, ensina. No, Faime non me un dá favor. gana, non me dá gana. Octavio, Bo- tengo que ensinar xa. Tengo que ensinar xa, estamos A en ver. directo xa, ensina. E Pois- faino televisivamente, por favor. Faino ben. Pero que cousa. Como se chama? Pancho. Hola, Pancho. Creo que Pancho, claro, é un animal salvaxe, hai que ter cuidado hoxe, non? Sí, pero hai que ter cuidado, pero se o tratamos con cariño, Ni con me vai agarimo... morder, ni non se vai nada. facer nada se tratamos con agarimo e con tranquilidade. Non pasa por... Pois despois coñazo. Que pasou, Panchiño? Que pasou, Panchiño? Panchiño, suricata, suricata. Non suricato, suricata. Suricata, Que bonito. un animal fantástico. Se souperades cousas del, ides saber ahora nun anaco. Raquel, antes cando estaban Octavio con Ricardo, o bechiño se que era un... Pancho, é unha suricata. Mirad, teño unha ilusión. Pero si é Pancho, como vai ser unha suricata? Porque suricata é o nome xenérico para ent- femias, para machos, para todos. Entón é un suricata. É un suricata, sí, Vale, un vale. suricata, vale? Chámase Pancho, E ten sigue por 9 aquí. niños. Pois agardo que sí, porque de verdade que levo tantos anos querendo achuchar un destes, o que pasa é que viñemos aquí a este set, que onde tiña que estar Octavio non está. Creo que están agardando porque queren música para entrar. Ah, vale, normal. Ay, Aquí veñen Octavio Viazala, co suricata Pancho e a súa Nuria. Moi boa tarde, Pois damos un Nuria. aplauso, non? Claro que sí. Pero que curioso, este suricata. Canto tempo leva con vos? 9 anos. 9 anos. Sí, desde que naceu. E canto dura un suricata? Sobre 15 anos, por Sí, aí. en estado salvaxe sobre 10 anos, 12 anos. E en estado horizontal, por así decirlo, que estado da casa, en estado doméstico, sobre, eu penso que pode chegar a 15, Leva 20... boa vida, sí. O me Sí, joven sí, que sí, vive sí, Pancho, sí. seguro Leva que boa vida, sí. seguro que é moi lonxevo. Non sei se é mansiño, se o podo acariñar un chisco ou se sentirá incómodo. Bueno, está un pouquiño nervioso, pero... Normal, con Sí, tanto- pero é Mira, moi buen niño. con tanto Igual te valor. arranque. No, sí, pero vamos decir un segredo. A ver. Ti achegas a man. Si Vale. él vai hacia ti... Vale, xa podemos está. probar. Pancho, que teño moita ilusión de coñecerte. ¡Hala! Claro, hai un centro de saúde xusto aquí ao lado. Que mansiño, que riquiño. Sí, É pero... mimoso. É moi mimoso, sí, sí. Desde que chegamos se le vai todo o rato. Pero contanos, verdad que foi unha... Sabedes que os animales perciben tamén a tranquilidade, o xeito, porque achegouse a min e xa inmediatamente botouse nos meus... No colo, mira. Non O que sale estou de aí. facendo... Pero para que fai cos ollos? Mira, o que fai cos ollos está mirando absolutamente controlando todo, sabedes Pero por si qué? lle viran blancos. Home, claro, sabes por qué? Porque ten os párpados transparentes. Por qué? Hola. Porque fan ocos na terra e entonces para que a area non lles entre nos ollos... Aí, bicho. Aí o tes, velo. Pero que Mira. sistema máis sofisticado. E mira, outra cousa, sabedes por que ten a cor negra ao redor dos ollos? Porque son como gafas de sol. Cando lle dá o sol, o que está facendo é que para que poida ver todos os predadores que poida ver, neste caso, dá o grito de señal de... Conforme que ven un águia ou calquera cousa... Como é o son? Fixo ben, Nuria. Vai xo, vai xo. Sí. A mí o que me gustaría saber como chega Pancho ás vosas vidas, porque non é unha mascota común e moito menos hai case 10 anos, non? Non, hai case 10 anos, eu vou decir que nunca prometades nada aos vosos fillos. Ui, pero non hai que cumprilo, claro. Sí, porque a miña filla pasamos por unha tienda e estaba a súa nai, Lola, estaba esperando os bebés e dixo, mamá, si saco todo sobresaliente, cómprasme un. E eu toda confiada, sí, claro, vale, compramos un. Que pasou? Que sacou todo sobresaliente. Entonces, nada, así apareceu Pancho na nosa vida. Creo que está Marcos co a culpable, ¿no? Entre comillas, isto. Sí, aquí estou con Iciar. ¿Qué tal, Iciar? ¿Cómo estás? Moi bien, moi Ben, bien. é verdad todo isto que contou tua nai? Sí. Só sacaste sobresalientes nese momento ou seguiste sacando sobresalientes? Bueno, depende. Depende, hai En día. ese momento, pero después... E que destacarías de Pancho? Que Pues es bastante inquieto. é inquieto. Xa o vimos Sí. nas películas, Nas películas Sí. é inquietísimo, E que máis? Que máis fai? Que come? Que come unha suricata? De todo, come de todo, la verdad. Ajá. Sí. Come de todo, que é churrasco, Carne, caldo, verdura. carne, verdura. Sí. Vale, gusanos como na Sí, película. come bichos tamén. Digo na película porque xa sabedes que é o mellor amigo dos jabalís, a suricata. Eso é verdad? Sí. É verdad. Pois, aí está. É bonita,
E onde durme unha suricata? Durme nunha cama, durme nun... Donde? No noso sofá. Ai, no sofá? Sí. Faise unha boliña e aí dorme. Que suerte. E non roe o sofá? A veces rascao, pero... Pero non roe, nin fai unha cova dentro do sofá, nin nada deso. No. Entonces recomendas unha suricata pa calquer persona. Sí, é como un gato. Entonces, sí. Ah, vale, moi ben. Bueno, pois si ti estás contenta. Sí, moito. Pois nada, pois si ti eres está contenta coa suricata Pancho. É suricata non suricato, que aquí chegamos e a xente chamando de suricata. Mira, e unha cousa que sempre se ve, bueno, pois nas películas e demais, isto de que se poñen así en dúas patiñas Sí. para vixiar, isto pasa, non? Sí, de feito viña no coche, traémolo nun transportín e viña todo o rato de pé mirando a carretera, Son como mirando... sentinelas, sí. están aí, non? Vixiando No. todo. Aparte de eso, tamén o fan para regular a temperatura, porque lles gusta moitísimo a calor. O calor, E sí. me decía a súa tutora, me decía Nuria, me decía que se pon ao lado da estufa No inverno. de leña, non? Sí, paso o inverno diante da estufa así de pé, sí. Sí. Cuando as nenas están dormindo así está no sofá, ponse de pé no alto do sofá vigilando. Pero dependían da estufa. E son capaces de dormir de pé? Ás veces que se dormido cae, pero Iso que teño que aprender eu a facer iso. Dormir de pé. Que maravilla. Estás a isto, Sí. estás a isto. de Queredes ver aprender. unha cousa que é tipo maxia? A ver. Ahora está un poquinho nerviosa. Voulle facer unha cousa que se chama, en inglés é moi chulo, se dice grooming, pero aquí se chama acicalamiento, mira. Ai, mira. Que como unha masaxe. E entonces é quitarlle, non é como expurgar os piolliños. Porque eles desparasítanse uns aos outros. Desparasítanse uns aos Ai, outros. que Entonces, bonito. ves que tranquilísima queda así? Incluso pode chegar a facer ca boca algún son ou algunha cousa así. Ves? Mira. Que riquiño. mira. Dicía antes a túa filla que como un gatiño entendo que está en total liberdade pola casa, movéndose ceibo totalmente, Sí. sube no coliño, todo como unha mascota. Nada, como? sí, tal cual. E as súas cousas onde as fai? Nun arenero como un gato. Sí. Hola. Sí. Toma. Además, Teño he unha visto. duda. Teño... Ui, que teño unha dúbida polo Teño unha público. duda, porque sí que sei que se poñen de pé, verdad? Así para vigilar pois si ven algún perigo, algún depredador. Sí. Fai o mesmo estando na vosa casa, o sea, vigila cando o que dicía, pero fai un sonido. Sí. Cando ve alguén, Sí, fai así, é dicir, sonido. dá a xente, como fan os canos. Pois ás veces sí, pero é moi cariñoso, entonces É coa dicir, pero xente fai sí. como non ladra, é dicir, No. se di que non ladra, pero fai un sonido cando ve xente. Sí, Pois fíjate, pois Un vale sonido moi para ter unha raro. casa e para vigilar unha casa. O que maravilla, Dende logo conocer así un suricata como Pancho, que ademais pórtase de maravilla. Temos que decir unha cousa importantísima para todos os que nos están vendo, importantísima. Sabedes que agora, fai un tempo, a nova lei non permite ter este tipo de animais salvaxes na casa. Por tanto, non se poden mercar, por tanto, non se poden mercar cando son pequeniños, por tanto, é un mercado ilegal. Por que esta familia tan maravillosa ten a Pancho? Porque fai 9 anos que o teñen. Claro. E entonces, naquela época, pois se podían ter e non había ningún problema. Oxe, a pesares de que lles dou a norabó porque o teñen de maravilla, pero Pancho, hoxe xa non se podría ter na casa. Solamente se pode ter en sitios onde teñan núcleo zoolóxico ou en sitios onde sexan preparados para Pois él. a boas horas nos dixiste, agora que xa todos temos o antoxo de coller un suricata, Nada, porque xa nada, estamos nada. botando contas. Nada, mira. Pois moita graza Nuria, moita grazas Pancho. Mira, Pancho quere ir onde Nuria, eu creo. Sí, claro que é como mamá, normal. Leva Octavio a Nuria. ver. Aí, Ven aí con está. mamá. Vete con mamá. Oye, estaba facendo Non ruiditos. quere, sí, Estaba sí. facendo como un ronroneo, como Claro. Sí, sí, sí. Así. Aí está, feliz. Eres Smith. Ahí está. Sí. Ay. Qué riquiño. Con moitísima graza, Nuria. Gracias a vos.